O vindeiro martes 18 de xaneiro ás 8 da tarde está convocada unha reunión dos expertos locais en heráldika e historia da estrada que están a asesorar ao Concello nos trámites de legalización dos símbolos municipais, bandeira e escudo. Esta reunión convócase despois de que a Comisión de Heráldika da Xunta de Galicia remitira a finais do ano pasado dúas propostas definitivas de escudo oficial. Os expertos locais emitirán o seu ditame sobre as propostas feitas polo ente autonómico. O seu informe, que polas características do encontro non ten carácter vinculante, será estudado posteriormente na correspondente Comisión Municipal, que deberá emitir o seu ditame e dar traslado do mesmo ao Pleno. Tras isto, o Pleno Municipal debe tomar, por maioría absoluta, un acordo ao respecto. Este acordo será sometido á información pública polo prazo dun mes, e despois deste trámite enviado novamente á Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva por parte da Administración Autonómica. O Concello da Estrada veuse obrigado a iniciar este proceso tras a entrada en vigor do Decreto 19/2010 da Xunta de Galicia, que obriga a que todos os escudos e bandeiras de todos os concellos de Galicia teñan que ser aprobados polo Consello da Xunta de Galicia, o órgano de goberno autonómico, composto por presidente e conselleiros, requisito que os símbolos estradenses non cumpren. Ademais, adáptase o seu deseño ás normas da heráldika. O pasado mes de xuño de 2010 celebrouse no Concello unha reunión da Comisión Municipal de Cultura na cal se decidiu iniciar o procedimento. Nela acordouse solicitar un informe á Comisión Heráldika da Xunta sobre como deberían ser, ao seu xuízo, o escudo e a bandeira estradenses. Ademais, mantivéronse encontros entre responsables municipais e autonómicos por esta cuestión. Xa en outubro, a Comisión Heráldika enviou unha serie de propostas que foron avaliadas polo Comité Local de Expertos. O primeiro ditame do Comité Local foi enviado á Xunta, a cal reduciu as alternativas ás dúas únicas opcións propostas. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.